Manuel Vázquez comenzó su intervención haciendo referencia al caso Gürtel y sus supuestas vinculaciones con el PP de Galicia. O caso Gürtel salpica o PP de Galicia. Os dous presidentes provinciales, Louzán e Negreira, están implicados con facturas na trama Gürtel de Galicia. A Caixa de Pontevedra, onde estaban os documentos, dice que o Partido Popular de Galicia se financiou ilegal e irregularmente durante moitos anos e siguen estando ao frente do Partido Popular de Galicia dous presidentes salpicados por a corrupción. Hoy mismo uno de los aludidos, el presidente de la Diputación de Pontevedra, Rafael Louzán, calificaba estas declaraciones como disparatadas. Manuel Vázquez también recalcó las inversiones del Estado en infraestructuras en Galicia para el próximo año, que alcanzan el 8,5% del total de España. También criticó la política de la Xunta de Galicia en materia educativa, en sanidad y en bienestar social, recalcando la ausencia de inversiones en Ourense. 6 meses e medio despois de ganar as eleccións, nin un euro para Ourense. Todas as promesas se esvaneceron. El secretario general de los socialistas gallegos también habló sobre el Congreso Provincial que tendrá lugar el próximo mes de noviembre. Insistió en que el objetivo es implicar a la ciudadanía y que de momento no hay nombres. Para eso tendrá que haber debate. Vamos a facer as cousas con calma, lentamente. Non hai ningún nombre priorístico, non hai ningunha estrutura priorística. Vai salir todo de falar, de compartir, de opinar, de ver como somos capaces de escoller os millores homes e mulleres, mulleres e homes desta provincia e facer unha estrutura política que vai a ser a que nos ten que seguir no camiño que mantevemos.